persoas que acudistes a este acto, agradecer a vosa presenza e en especial agradecer a Cartabón por permitirnos este espacio de difusión e debate que non se dá moitas veces e que tan necesario é para tratar os temas que habitualmente non se debaten en outros foros. Estamos aquí para presentar o libro de crecemento construindo alternativa e aquí Yolanda Teixeira, que é pedagoga e articulista, faravos unha introdución a como naceu o libro, como naceu o congreso do que despois se recolleu o traballo que ven no libro, que tamén aporta Carlos Taibo un traballo inédito, como nace a rede de decrecemento de Galiza para o decrecemento en Galiza, EO, Navia e o Bierzo. Tamén falará posteriormente Xulio Carmona, un compañeiro que é un experto e coordinador da área confederal de digitalización e contaminación electromagnética de Ecoloxistas en Acción e que vai a facer unha parte da exposición. E finalmente intervendrá Miguel Anxo Abraira, que é o presidente da Rede para o Decrecemento. Entón, como creo que o que teñen que decir eles é de moitísimo interés, non lles vou a quitar ningún minuto máis e que empecen canto antes, pois, Yolanda, a primeira. Gracias. Grazas a todos por vires hoxe aquí, en pleno mes de xullo. Grazas á librería Cartabón, que tamén nos acolleu cando xa presentamos o Congreso de Decrecemento, se estivéramos aquí, Miguel e eu, e acolléronos sempre moi ben. Eu vou vos falar así moi por riba para deixarlles a eles dous, que son os que van a falar máis de cousas que vos van a interesar máis, de temática, como xurdiu o libro este, de Decrecemento construindo alternativa, que leva o seu título de textos do primeiro congreso da Rede para o Decrecemento. Podese decir que foi medrando paralela á rede ao que foi a preparación do congreso, de decrecemento, o primeiro congreso. A comisión organizadora do congreso foi encargada de elaborar unha serie de documentos, un relatorio, divididos en unha serie de áreas, de eidos, dos que considerábamos que se tiñan que presentar no modelo alternativo. En este proceso de elaboración foi como unha preparación para logo a celebración do congreso, e, sin embargo, esta preparación, que foi moi longa, eu non me acordo de cantos meses, non sei se, Miguel, ti te acordas, pero casi un ano de preparación do congreso. A preparación burocrática foi importante porque tuvemos atrancos no Concello. O congreso celebrouse en Ferrol, no Congreso de Crecemento. Tivemos un pouco de atrancos aí burocráticos para atopar local, para celebralo, porque o Concello non colaborou, se pode dicir, ao revés. O proceso máis interesante foi o de divulgación. Fixemos unha serie de charlas de divulgación donde se foi sumando moita xente que fixo rede, e seguiremos facendo rede, que diso se trata, non? Entón, a través desas charlas, como o que se fixo aquí en Cartabón, na librería Cartabón, en Vigo, ou en Andel, ou moitos sitios de Galiza, e do Bierzo e de Asturias, presentouse o congreso e foixe convidando a xente que quixera participar no congreso a que participara nos documentos elaborados para logo ser aprobados no congreso, non? Os documentos foron elaborados por unha serie de persoas, normalmente profesionais de cada eido. Os eidos, as áreas as que aparecen aquí neste libro, que se traballaron, foron organización e autoxestión. Ese é un apartado, o primeiro, non me comprenderedes. O segundo apartado é sociedade, valores e ecofeminismo. Consideramos que debían de estar no mesmo apartado esas áreas. Outra área especial xa foi de medio ambiente, unha área exclusivamente de medio ambiente. Hai outra área, outro capítulo, que é de saúde, de como se plantexaría no decrecemento
a saúde. Outra área que é enerxía e transporte. Outra área educación. Unha penúltima área de alimentación, consumo e economía de proximidade, que puxemos tamén xunto, e por último unha de medios de comunicación e cultura. Os fusionamos nunha área. Ben, fixerono profesionais, algúns deles pertencentes á Asociación Véspera de Nada, que non sei se a conocedes, pero é pioneira na Galiza no tema do decrecemento, por unha Galicia sen petróleo, e os relatorios sempre foron abertos, quere decir, se trataba de traballar desde a base, non? E de implicar a canta máis xente mellor, por iso era unha rede, non? Entón, sempre estuveron abertos a colaboración de calquera persoa que quixera aportar en cada documento o que quixer. Xusto hasta o día mesmo do Congreso, quere decir, estiveron abertos hasta o mesmo día do Congreso e ali debatéronse. Nos actos de presentación, como vos decía, desplazámonos ali onde nos convidaban, ofrecíamos e onde nos convidaban, moitas eran asociacións de base, ou recordo Negueira de Muniz nunha escola unitaria, estivemos en Negueira de Muniz que nos convidaron, estivemos en Aveiga, Vegadeo, tamén chamado, estivemos en Navia, en Carballo, bueno, estivemos, nos repartimos, non? O que podía iba a un sitio ou a outro, tal. Santiago, Coruña, Ferrol, Ourense, bueno, un montón de sitios, non? Por suposto, estivemos no Bierzo, por suposto que hai un grupo de xente interesante na rede. En estes sitios houbo bastante debate interesante sobre o que é o decrecemento e sobre temáticas que a xente dubidaba, como é a tecnoloxía, o mellor, o que vos vai falar a compañeiro, o tema da enerxía, non? O tema da saúde, ou o mesmo o tema dos medios de comunicación, que foron polémicos. Entón, nestas charlas non só recollíamos xente, non só uníamos, facíamos redes, sino que o curioso foi que se propiciou un debate moi interesante nos desplazamentos e unhas propostas tamén interesantes. Xusto antes do Congreso, é dicir, a parte do proceso de achegar a divulgación do Congreso, valeunos, serviunos para contactar e serviunos para debater xa antes do propio Congreso. Quer dicir que foi moi rico o proceso. Do propio Congreso durou 2 días, era o primeiro Congreso de toma de contacto, durou 2 días, foi interesante, pero moi concentrado, pero para min, polo menos, a aportación moi interesante foi esa, de ese ano de charlas aquí e ali e tal. Por que Asturias, por exemplo, ou por que o Bierzo e non só Galiza? Pois porque nos na rede de crecemento, no de crecemento xeral, traballamos moito en biorrexións, no concepto de biorrexión, que conoceredes. Entón, simplemente por cultura, por historia, por lingua, por moitos motivos, mesmo por clima ou por casuística, estamos moi identificados co Bierzo e con Asturias, por lo menos con unha parte importante de Asturias, onde se fala galego incluso tamén. Entón, por eso, ampliamos e ofertamos a biorrexión, e por eso se foi ao Bierzo, e por eso se foi a Navia, e por eso se foi a Veiga. Nesas charlas, o que vos decía, houve xente que por primeira vez escoitou de que ia o decrecemento, así a grosso modo, nesas charlas. Outra xente xa traballaba neso, aunque non estivera na rede. Tamén congratulounos, polo menos a mí personalmente, pero penso que a todos, que en Portugal, en Porto, en concreto, recibimos unha oferta de ir ali a Porto para charlar en 2 sitios, porque eles estaban tamén creando unha rede de crecemento e atoparon a nosa rede, que xa estaba divulgándose por aí, por o Google, atoparon a nosa rede, entón convidáronos a ir a explicar en que proceso estábamos, como iba a ser o Congreso e tal, e convidámolos. Ali tamén houve debate, charla, e de feito viñeron ao Congreso, participaron un grupo de, a mellor, media dúcia de persoas representantes dali de Portugal, da rede de crecemento que está en Portugal, que existe en Portugal, con os mesmos plantexamentos e a mesma idea. Eu non teño moito máis que decir, simplemente que antes da celebración do Congreso, que foi en outubro, o 6 e o 7 de outubro, houve unha presentación á mocidade de Ferrolterra, feita por 2 persoas da rede, 2 mozos da rede, mozo e unha moza, donde se explicou un pouquiño grosso modo de que iba a teoría do decrecemento, porque habería xente que nunca ou escoitara esa palabra, incluso aunque estivera vivindo un pouco xa en termos algo decrecentistas ou decrecentistas, e presentouse un pouquiño antes, un mes antes, en Ferrol, o 20 de setembro en concreto, en Ferrol. A partir de aí, bueno, tamén se especificaron as propostas de futuro que ten o decrecemento para a mocidade, porque a mocidade vai ser a que por idade vai sufrir máis
as consecuencias negativas do sistema actual de vida e do que ocorre coa enerxía e cos ecosistemas e co clima. O Congreso celebrouse, como vos decía, o 6 e 7 de outubro en Ferrol, no Ateneo Ferrolán, que foi o que nos cedeu as instalacións sen ningún problema, participaron moi ben con nós. Houbo talleres prácticos, paralelos a talleres prácticos relacionados co decrecemento, como poden ser de música, de artesanías, cousas relacionadas sempre dentro da liña do decrecemento. E houbo a parte teórica, onde se aprobaron os documentos, os relatorios, que se foron enriquecendo durante o proceso, e tivemos a sorte de participar con, un grande divulgador que vos conocedes do decrecemento en España, como é Carlos Taibo, no que aparece aquí un texto inédito dele. Estivo no Congreso, en Ferrol, e nada máis, penso que nada máis, así a grosso modo, se logo tedes algo que preguntar sobre o tema, deixo a eles que van a falar máis interesante. Bueno, pues gracias por acudir, gracias por la invitación a este acto. E cando Remedios Copa máis eu coincidimos no traballo da Coordinadora Galega pola Moratoria do 5G, falamos deste traballo colectivo sobre o decrecemento e da presentación deste libro, pois tamén falamos das sinerxias e encontros entre os postulados do ecologismo social e o decrecemento. E en concreto, sobre os postulados críticos a unha hiperdigitalización e hiperinformatización da sociedade en todos os eidos da vida que se nos quere impoñer dun modo acrítico e sen debate, como se fora algo natural e propio do progreso e da evolución humana propia. Por este motivo, aproveitamos esta presentación para cuestionar este proceso tecnoidólatra da sociedade impulsado pola Carta da Revolución Industrial como base para reivindicar un decrecemento necesario que nos permita explorar as alternativas emancipatorias como as mencionadas nos distintos apartados tratados deste libro. A técnica e a tecnoloxía non son neutras, son froito dunha decisión política que modela a forma de organización da sociedade e os seus valores, a súa relación co medio ambiente, a enerxía, o clima, a saúde, a educación, o consumo, o transporte, a comunicación e a cultura. Por iso, hai que valorar os seus efectos secundarios non previstos, o seu coste enerxético e necesidade de materiales, as condicións do seu proceso de produción, a xeración de residuos, o seu uso perverso e o grado de impacto global. Por exemplo, a centralización do poder, a afectación do clima, o control social. Os procesos de informatización e digitalización non son novos, e foron introducidos na sociedade dun modo imperceptível, sen que analizásemos de un modo pausado como apareceron, a que intereses atendían e que tipo de transformacións sociais realmente provocaban. E o mirábamos como un proceso inevitable dentro do actual mito do progreso e do sonambulismo tecnolóxico. Escoitamos de cotío que a tecnoloxía non é ni boa nin mala, é que todo depende do uso que se faga dela. Así, un coitelo pode servir tanto para cortar alimentos como para apuñalar a alguén. Con este relatorio naif se traslada a responsabilidade ás usuarias e usuarios, eximindo de toda culpa aos lobbies empresariais tecnolóxicos implicados. E reflexionar sobre a nosa tecnoloxización é falar sobre a nosa forma e modelo de vida. É sobre a nosa relación entre nós, co resto dos seres vivos e co planeta. A Carta da Revolución Industrial, a rede 5G, Internet das Cousas, Big Data, Inteligencia Artificial, Robotización, é presentada polo Foro Económico Mundial, é dicir, polas multinacionais, como a solución tecnoeconómica liberadora global cara á emerxencia climática, que, por outra banda, eles mesmos provocaron. Este novo ciclo productivista insustentable, ligado á economía digital, vístese de verde, vístese de inocuo e vístese de inmaterial para encubrir o seu impacto exponencial no eido ambiental, da saúde e do control social. Consecuencias,
Toda tecnoloxía ten efectos secundarios non previstos no deseño. Por iso, a necesidade de unha boa avaliación dos seus riscos. No caso do 5G, o Plan 5G e os seus proxectos pilotos non atenden á avaliación ambiental nin ao principio de precaución, como subliña o propio Valedor do Pobo a nivel estatal, como subliñan colexios de médicos como de Suiza, de Chipre, de Viena, de Turín, de California, a Asociación de Medicina Ambiental como asociación internacional que está presente en 24 países, Institución de Investigación do Cancro como o da Francia, como el que existe a nivel europeo, como Instituto Ramazzini de Italia, asociación profesionais e organismos públicos de saúde, medioambientais, de protección radiolóxica, de defensa do clima como Alto Consello polo Clima de Francia, que está solicitado no Senado francés en decembro do ano pasado que houbera unha moratoria do 5G antes de comenzar a funcionar, e de miles de científicos e profesionais da saúde. Por outra banda, toda tecnología requiere un coste enerxético, unha necesidade de materiais, un tipo de proceso de produción e unha xeración de residuos. Que pasa en canto á tecnoloxía de la información e da comunicación? Pois que a medida que aumenta rapidamente o emprego dos dispositivos e servizos das TIC convencionais, tamén o fai a nosa demanda de enerxía para a fabricación destes dispositivos, para alimentar os elementos implicados, centros de datos, antenas ou dispositivos mesmos, incrementando as emisións de gases de efecto invernadoiro e outros contaminantes responsáveis do quentamento global. O consumo eléctrico global das TIC convencionais doblarían dun 10% actual a un 20% en 2025, dato que multiplicaríase coa suma dos maiores requerimentos do 5G, máis os seus millóns de aparellos conectados. A empresa tecnolóxica Vertip coméntanos que a rede 5G podería aumentar o consumo total da rede entre un 150 a un 170% en 2026. Este incremento enerxético sería insustentable, incluso con enerxías 100% renováveis, sin transgredir os límites biofísicos do planeta. Isto é o que nos comenta o Grupo de Enerxía, Economía e Dinámica de Sistemas da Universidade de Valladolid. Os gases de efecto invernadoiro global son os usos das TIC convencionais doblará o 4% actual a un 8% en 2025, é dicir, igual que as emisións actuais dos automóviles, e un 14% no 2040, dato que ao menos sería dobrado drásticamente coa conexión de millóns de aparellos ao 5G. Segundo o CINSAC francés DESI Project, maratóns en Netflix ou tutoriais en YouTube poderían superar a pegada de carbono da industria da aviación e o uso global de vídeos nun ano supón máis de 300 millóns de toneladas de CO2, a mesma cantidade que se consumiu no Estado español no 2018. A tecnoloxía do 5G provocará un crecemento exponencial do impacto da tecnoloxía digital cos seus novos usos multimedia sin fíos, como o streaming de vídeos HD, o videoxogos, a realidade virtual, maior densidade, maior enerxía. As previsións do extractivismo mineiro recoñecen o papel relevante da digitalización da sociedade no seu aumento global nun 111% en 2060. As novas tecnoloxías multiplicaron a demanda de minerais e terras raras, provocando un aumento desenfreado do extractivismo mineiro, implicando unha ameaza de contaminación sin precedentes por metais pesados e a destrucción de hábitat con especial impacto na rede Natura 2000, zonas agrícolas e fondos mariños. Aquí na Península Ibérica, en concreto en Galiza e en Portugal, sabemos ben o que é a progresión de cada vez novos plans de extractivismo mineiro. A introducción da tecnoloxía 5G
incluídas as súas antenas, 20.000 satélites iniciais e novos terminais telefónicos e o seu Internet das Cousas, ou seja, millón de obxectos e dispositivos conectados, multiplican as elevadas demandas extractivistas da industria digital e das súas consecuencias ambientais, climatolóxicas e sociais, así como ocultará inevitablemente a vida útil dos nosos teléfonos móviles. Esta obsolescencia tecnolóxica programada incrementará os refugarios tecnolóxicos, actualmente 7 kilogramos por habitante, resultando una auténtica ausencia de liso electrónico con novos refugarios contaminantes difíciles de reciclar, entre outras como fontes de contaminación de augas e enfermidades. Encontrámonos, pois, ante un hiperconsumismo exponencial. Lonxe de mellorar as condicións sociais da comunidade, o 5G potencia novas necesidades e a dependencia tecnolóxica, introducindo na nosa vida cotiá millón de dispositivos sin fíos interconectados, móviles, roupa, cueiros de bebé, electrodomésticos, frigoríficos para saber si está caducado ou non o yogur, reloxos, persianas. A felicidade das nosas vidas reside na acumulación interminável de obxectos conectados? Necesitamos este hiperconsumismo exponencial? Según a Unión Internacional de Telecomunicacións, a previsión es que haya 1 millón de dispositivos conectados por kilómetro cuadrado ao 5G. A digitalización agrogandeira do Plan Galego 5G apoya modelos productivistas e sustentáveis que comprometen a soberanía alimentaria. Por outra banda, este novo salto digital favorecerá un aumento exponencial das conductas adictivas e da dependencia tecnolóxica, así como da concentración do poder e do control social, así tamén como das interferencias na astronomía e a meteoroloxía. Toda a tecnoloxía ten efectos perversos. Cales son? E cal pode ser a súa gravidade? Ata onde podemos evitar individualmente que se leven a cabo? Ben, en este caso, as entidades tecnolóxicas coñecidas como GAFAM, Google, Amazon, Facebook, Apple, Microsoft, controlan na actualidade as nosas comunicacións e da gran maioría da poboación, e teñen o control sobre esa información que se damos e a poñen ao servicio de fins de dubidosa utilidade social, a creación de beneficio económico ou a enseñería de opinión. O despliegue masivo de obxectos conectados que van da man do 5G contribuye á captura desregulada de datos persoais, facilitando a monitorización do individuo durante toda a súa vida, algo xa máis coñecido na historia da humanidade. Desta forma, damos as claves predictivas e de control social ás corporacións digitais. Paralelamente, a cuarta revolución industrial introduce e fortalece novas ferramentas de vigilancia e control masivos baseadas nesta tecnoloxía, como o recoñecemento facial combinado coa inteligencia artificial e o Big Data. E facemos unha reflexión final. A cuarta revolución industrial é a economía digital baseada na hipertecnoloxización e a hiperconexión, buscando unha gran aceleración económica e a desregulación propia de un turbocapitalismo globalizado, contrariamente ao que realmente e de verdade necesitamos. En palabras de Jorge Riesman, necesitamos decrecer, ralentizar, relocalizar, contraer o metabolismo social, reconectar coa natureza e construir un novo sentido de control das nosas vidas non baseado no consumo de mercancías. Grazas pola escoita. Voume poñer de pé, se non nos parece mal, así que esta regleira vensme tamén a cara. Ben, eu creo que é unha reflexión que temos que facer, que a veces se nos esquece cando falamos de tecnoloxía,
é que as persoas somos animais sociais. Necesitamos o contacto con outras persoas para incluso chegar a ser persoas. Se ti colles un pitiño, o poso o ovo na incubadora, e sale o pitiño, ainda que non estea en contacto con outros animais da súa especie, termina sendo unha pita ou un galo. E compórtase como unha pita ou como un galo. Se un ser humano os separas de outros seres humanos, non sabemos, non temos que aprender hasta a camiñar. Senón andamos a 4 patas, dificultas, non sabemos falar, non sabemos comunicarnos. A comunicación, a linguaxe, a palabra é fundamental para ser persoas porque nos transmitimos coñecementos. A tecnoloxización que está facendo é sustituindo a sociabilidade persoal por unha suposta sociabilidade que temos aí, non? A través do digital, a través da tecnoloxía. Mas ao final o que estamos buscando na tecnoloxía tamén é a sociabilidade. Ao final buscámonos. O que pasa é que parece que se nos atopamos a través da tecnoloxía, que somos máis modernos, que somos máis guapos, pero somos máis guapos porque veñen trucadas as cámaras para sair máis guapos. Na realidade somos como somos, non? O decrecemento, que é unha corrente filosófica, ou nace como corrente filosófica nos anos 70, da man de Serge Latouche, un filósofo francés, defende justamente que este mundo corre cara a un camiño, colleu un camiño que non é o adecuado, que colleu o camiño da deshumanización, non? Da perda de contactos entre nós, da perda do debate sobre o importante, porque o importante non é traballar, o importante non é acumular riqueza, ou isto dicemos todos, o importante é a festa, o importante é socializar, e queremos ter o máis tempo posible para socializar. A veces tamén para fardar, non? De que fomos de vacacións a non sei que sitio, ou que temos non sei que coche, pero eso non nos produce unha felicidade real. O que nos produce a felicidade real é ese contacto coas persoas para pasalo ben. Ese é o que nos produce felicidade, e ese é o que deberíamos buscar. Mais parece que este modelo de produción capitalista nos abocou ao individualismo e nos abocou a justamente a deixar de lado eso que realmente nos convirte en persoas e nos dá a felicidade. Con isto e con outras reflexións é donde Serge Latouche vai a proposta do decrecemento, porque hai outras cousas evidentes, non? O que non podemos é vivir cos bens materiais que estamos vivendo en Occidente mentras sexa a custa do terceiro mundo, non? Nos estamos dentro dese 20% da poboación mundial composto por Estados Unidos, Europa, Xapón, Canadá e pouco máis, que consume o 80% dos recursos do planeta. Parece un pouco injusto, non? Ainda que sexamos de esquerdas e nos solidaricemos con eles. É certo que todos os galegos non estamos dentro desa marxen do 20%, non? Que consume o 80% da riqueza, porque aquí tamén existen as súas injustizas e existe periferia dentro do centro, e Galicia é periferia dentro do centro, mas sin embargo está no centro, non? Non é aceptável un mundo como o que temos, donde lle dá as custas e oprime o 50% da poboación que definimos como mulleres. Iso é injusto, temos que cambiálo, que non temos nin en conta a súa opinión. Hai que ter en conta a opinión da muller e hai que incorporala. Iso tamén o defende, evidentemente, o decrecemento, non? E tamén defende, pois, ese equilibrio que ten que haber entre o noso modo de vida e incluso os animais que viven no noso territorio, con nós, porque este planeta non nos perteñece. Podemos pensar que somos a especie máis inteligente, pero levamos nela moi pouco tempo. Levamos neste planeta moi pouco tempo, incluso non se sabe neste momento realmente o que somos, non? Porque os últimos datos dan que somos unha cruce de especies aí, que se temos non sei que porcentaxe de neandertales, porcentaxe de florens, porcentaxe de non sei que, parece que somos máis que unha especie que evolucionou, que somos un híbrido con capacidade reproductiva que non é habitual que se dea, non? Que os híbridos teñan capacidade reproductiva. Nós somos un híbrido con capacidade reproductiva, pero sobre todo somos un híbrido con capacidade depredadora, non? Depredamos a outras persoas e depredamos o territorio no que vivemos, e iso é o que non pode ser, porque estamos colapsando o noso planeta, e iso é o que o realmente grave. Colapsamos socialmente e colapsamos o ecosistema no que vivemos, e iso é todo debido ao modo que vivemos. Eu coincido que realmente debido ao capitalismo que colleu cara a este camiño, non? É certo que a mellor as propostas do socialismo na primeira parte do seu nacemento
superada esa primeira fase hasta a Primeira Guerra Mundial non se tivese desenrolado tecnolóxicamente, teria sido invadido e derrotado moi fácilmente, non? Tuvo que tamén poñerse, digamos, a tecnoloxizarse para poder defenderse da invasión capitalista, non? Pero ainda así o problema é o que temos, non? O decrecemento ten tres piares fundamentais. Un é a corrente filosófica, é dicir, queremos outro mundo, queremos viver de outro xeito, non? Outro é o piar dos movimentos sociais. Casi todos os movimentos sociais teñen unha profunda conciencia inconsciente de decrecemento. A resistencia cultural, a resistencia dunha simple feira, a resistencia fronte á multinacional, todo iso é decrecemento. A resistencia das mulleres tamén é decrecemento. Entón temos movimento social. E o outro piar sería o que se está empezando a construir, que todo iso se convirte en alternativas políticas. Porque ao final, se non se convirte en alternativas políticas, non somos capaces ni capaces de xenerar o debate, non? Entón eu creo que situar o decrecemento como a gran alternativa para salvarnos como especie é o fundamental. E o decrecemento non está do lado do gran capital, justamente combate o gran capital, non? E combate o gran capital poñéndolle sentido ás cousas, porque se non lle poñemos sentido ás cousas, ao final pensamos que Vigo é bonita porque anchemos de luces de Nadal, e non é certo. Vigo é bonita se temos unha cidade que se cuida, e se temos unhas persoas que se tratan ben, non porque poñamos luces de Nadal. E as luces de Nadal é un insulto nestes momentos poñelas, tendo en conta o que está pasando no rural, que nos lo están hinchando de eólicos, que nos están poñendo rotores dos eólicos ao lado das casas e botando a xente do rural fora. Cuidado que cando falamos da invasión dos eólicos na Galiza non debemos só falar ou pensar da colonización que ten Galiza por España para mandar a electricidade fora, senón que tamén hai unha certa colonización do modo de vida do urbano fronte ao rural. É dicir, a cidade necesita dos recursos do rural e quere seguir tendo eses recursos. Cando sacamos estes documentos e os debatimos, fixemos un análise que compreis e leados os libros, hai un análise da situación que se dá fai aproximadamente 2 anos e medio e faise unha serie de propostas. Fomos capaces de superar toda a situación da pandemia para dizer que nestes momentos o decrecemento e as análises que facíamos nós eran as correctas. E máis, entendemos que a pandemia permitiu que houvese xente que entendese o noso xeito de entender a vida, o noso xeito dos cambios que proponemos, non? E o decrecemento no libro dicemos que hai que defendelo por dúas razóns, non só por cuestións filosóficas de que queremos un mundo máis bonito e que nos abracemos máis entre todos, que tamén o queremos, e que sea máis xusto, senón por dúas razóns fundamentais. Unhas son os límites enerxéticos, os límites dos recursos, e outros son os límites naturais do planeta. O cambio climático, eu creo que hoxe, fai 2 anos e medio, non había debate. Eu creo que hoxe xa ninguén o dubida. Non? O que está pasando en Canadá, o que está pasando aquí, que ten relación o feito de que esteamos en verán, e de que ao mellor a semana que ven nos poñamos a cerca de 35 grados, e ten que ver co cambio climático. E iso é tremendo. O principal divulgador a nivel do Estado español sobre o cambio climático fixo un análise durante a pandemia, fixo 6 entradas no seu blog, usted non se lo cree, que falaba sobre todo o que tiña empeorado nos últimos anos o tema dos análises, a visión sobre o cambio climático, os datos científicos que estaban chegando. Estaban falando de que xa estaban os puntos de non retorno, que xa estaban encima da mesa, e que era profundamente peligroso. Bueno, acaba de filtrarse, fai cousa de unhas semanas, o informe do IPCC, que é o informe que elabora distintos científicos sobre o cambio climático. Levase elaborando, creo que desde o 2005, un pouco antes, no, desde o 1900 e algo. Diría que mirar o dato. Bueno, elabórase aproximadamente cada 4 anos, non? Está elaborado que se vai aprobar en febreiro de 2022, sempre que se aproba a ONU, fai chapoda e recorta moito esas previsións. Bueno, este ano, alguén que está no noso bando decidiu filtrarlo. Os datos que están saindo aí, que se están filtrando, son totalmente espeluznantes. É dicir, isto é, como sigamos así, como non reaccionemos de xeito inmediato,
vai sobrevivir o que sobrevive. Aumentar o nivel do mar simplemente 1 centímetro significa que hai que desplazar 1 millón de persoas a nivel de todo o mundo por cada centímetro. O feito que se desconxele todo Groenlandia significa que o nivel de mar aumenta 10 metros. Imaginadevos Vigo con 10 metros máis de nivel de mar, e iso que é empinado, non? Pero imaginadevos que toda a poboación, a inmensa maioría da poboación galega vive na costa, pero non é que viva a inmensa maioría da poboación galega na costa, é que vive a inmensa maioría da poboación mundial na costa. O incremento de 10 metros do nivel do mar que só provoca Groenlandia, iso é tremendo. Todos os éxodos que ten que haber, todas as infraestructuras que quedan inservibles, non? Inservibles porque quedan debaixo da auga. Pois todo iso está xa casi nun punto de non retorno. Parece de ser que nestes momentos en Groenlandia se desea, se derrete máis todos os anos que neve cae encima de Groenlandia. Estaría xa nun punto de non retorno, principalmente porque se empezou a desconxelar o permafrost. O permafrost son as terras congeladas que hai en Rusia, Canadá e por aí, que esas terras teñen a característica de que na primavera florecen plantas, pero cando chega o inverno conxélase e toda esa materia orgánica medio podre queda conxelada e vanse nunha capa e outra e outra. Cando a materia orgánica, calquer tipo de materia orgánica se desconxela, o que fai é emitir metano, e o metano ten a capacidade de quentar o planeta, o efecto estufa 10 veces superior ao CO2. Pois ese punto de desconxelación do permafrost xa está. Entón, eso é realmente tremendo, non? E cando falamos do cambio climático non estamos falando simplemente de que vai haber un pouco máis de temperatura. O que está sucedendo é iso, que temos a gran incerteza climática, que non sabemos o que vai pasar. Que igual estivemos fai 15 ou 20 días con un calor tremendo, como agora no mes de xullo, cando son os días habitualmente máis calurosos do ano, pois estamos con esta temperatura. Pero pode prolongarse durante todo o verán. Por qué? Porque o que fixemos é modificar a corrente do Golfo de México, esa corrente de agua fría que sale do Polo Norte, que chega ao Golfo de México, que colle augas cálidas, e ven do Golfo de México cara ao Polo Norte. Se non existira esa corrente, Galiza durante o inverno estaría coberta de neve, porque nós estamos á mesma latitud aproximadamente que Canadá. E son esas augas cálidas o que permite que o norte de Europa pues, teña unha temperatura máis estable. E sigamos medrando, sigamos destrozando o noso planeta, sigamos destruindo a nosa casa, non? E non é só por cuestións medioambientais, é porque os recursos, como dicía Xulio, son limitados. E cada vez que compramos un móvil estáse destrozando outro territorio. Podemos dar a batalla contra os eólicos, pero non podemos dala simplemente porque nos lo van poñer ao lado da casa. Temos que racionalizar e pensar, propoñemos máis lecer e propoñemos viver a vida de un xeito máis feliz. Moi ben.